Narrador, pasado que parece pertencer a una lenda. Existía una civilizacao que deixou para tras apenas misterios e segredos. Una civilizacao que foi esmagada pela historia, mas cujo legado ainda ecoa nos días de hoxe. Narrador, a Tartaria é unha palabra que evoca imagens de esquemas e estruturas antigos, de persoas vivendo en armonía como a natureza. Mas, por tras desas apariencias de primitivismo, existía unha civilizacao complexa e sofisticada. Narrador, era un imperio vasto, que abrange a territorios que hoxe sao parte de varios países. Mas, a pesar de súa grandeza, a Tartaria foi unha civilizacao que desapareceu misteriosamente. Narrador, a desaparicao da Tartaria é un enigma que aínda non ten explicacao. Alguns dicen que foi destruída por invasores estranxeiros, outros que foi engolida pela natureza. Mas, a unha coisa que está clara, a Tartaria deixou para tras un legado de segredos e misterios. Narrador, a arte tartaria é un exemplo diso. Trabalos que retratan cenas de batalla, rituais sagrados e crencas antigas. Cada detal parece contar unha historia, mas a verdadeira natureza deses trabalos permanece oculta. Narrador, é aquí que entra o papel do investigador. Unha persoa que está determinada a descobrir a verdade por tras da desaparicao da Tartaria. Nerater, nosa historia comeca como un homem que está determinado a descobrir o que aconteceu coma Tartaria. Un homem que está pronto para mergular en un mundo de misterios e segredos. Narrador, ele é un homem que está disposto a enfrentar o desconocido. Un homem que está pronto para descobrir a verdade por tras da desaparicao da Tartaria. Narrador, é aquí que comecamos nosa jornada. Unha jornada que nos levará ao coracao do misterio. Unha jornada que nos levará a descobrir o que aconteceu coma Tartaria. Narrador, vamos mergular no pasado e descobrir os segredos que están escondidos nas ruínas. Vamos descobrir o que aconteceu coma Tartaria. Narrador, é pronto para o inicio da nosa jornada. Pronto para descobrir a verdade. Desenvolvimento central, a Tartaria, un enigma que desafía a historia. Narrador, benvindos ao mundo da Tartaria. Unha civilizacao que desafía a historia e nos leva en unha jornada ao desconocido. Neste documentario, vamos explorar os fatos cronológicos, as teorías, as testemunas e as probas que nos levan a entender melhor esta misteriosa cultura. O origen da Tartaria. Narrador, a Tartaria é unha civilizacao que se desenvolveu na Asia Central. É unha rexiao que hoxe é composta por países como a Rusia, o Cazaquistao e o Kirguizistao. Acredítase que a civilizacao surja no século X, como a unificacao das tribos nómades do pobo tartario. Narrador, os tartarios eran un pobo nómade, que vivía en unha rede de clase tribos. Eles eran conocidos por súas habilidades como cacadores e pastores, e por súa habilidade en criar armas e equipamentos de guerra. A cultura Tartaria. Narrador, a cidade da Tartaria era un lugar de grande importancia cultural. Eles tiñan unha sociedade jerárquica, como un líder chamado can que reunía as tribos e decidía sobre questões importantes. Narrador, o can era o chefe da cidade, e era responsável por tomar decisións importantes sobre a política, a economía e a guerra. Ele tamén era considerado como un sabio e un líder espiritual. Narrador, a Tartaria tamén foi influenciada pela religión cristá. Os cristaos tartarios serán convertidos ao cristianismo, e construíran igrejas e monasterios en súa cidade. Teorías e probas. Narrador, existen varias teorías sobre a origen da Tartaria. Algúns historiadores acreditan que a civilizacao surgiu no século X, en cuanto outros acreditan que ela surgiu no século XX. Narrador, os textos antigos, como o Watan e o Taubik, mencionan a Tartaria como unha civilizacao importante. No entanto, eses textos son raros e moitas veces incompletos. Narrador, os arqueólogos tamén ten encontrado probas da existencia da Tartaria. En 2019, foi descoberta unha cidade tartaria na Siberia, con ruínas de unha cidade que datan do século X. Narrador, a cidade da Tartaria era un lugar de grande importancia cultural. Eles tiñan unha sociedade jerárquica, como un líder chamado can que reunía as tribos e decidía sobre questões importantes. Testemunas. Narrador, existen varias testemunas que falan da Tartaria. O historiador árabe Infadlan, por exemplo, escreveu sobre súa viaxe na Tartaria no século X.
Infadlan, iu visitei a cidade da Tartaria e encontrei povo nómade que era conocido por súas habilidades como cacadores e pastores. Eles eran tamén conocidos por súa habilidade en criar armas e equipamentos de guerra. Narrador, outra testemuna é o historiador ruso Nikolai Karamzin, que escreveu sobre a Tartaria no século XVIII. Nikolai Karamzin, a Tartaria era unha civilización importante. Ela tiña unha sociedade jerárquica, como líder chamado Khan que reunía as tribos e decidía sobre questões importantes. Narrador, esas testemunas nos dá unha idea da importancia da Tartaria como unha civilización. No entanto, aínda há moito a ser descoberto sobre esta misteriosa cultura. Conclusión. Narrador, a Tartaria é un enigma que desafía a historia. Neste documentario, vamos a explorar os fatos cronológicos, as teorías, as testemunas e as probas que nos levan a entender melhor esta civilización. Narrador, a Tartaria foi unha civilización importante, como unha sociedade jerárquica e un líder chamado Khan. Ela tamén foi influenciada pela religión crista e tiña unha cultura rica e diversificada. Narrador, existen varias teorías sobre a origen da Tartaria, mas aínda há moito a ser descoberto. É importante lembrar que a historia é complexa e multifacetada, e que cada civilización ten súa propia historia e cultura. Narrador, as testemunas nos dá unha idea da importancia da Tartaria como unha civilización. No entanto, é importante lembrar que as testemunas tamén poden ter súas propias agendas e perspectivas. Narrador, os arqueólogos tamén ten encontrado probas da existencia da Tartaria. É importante lembrar que a historia é escrita pelo pasado, e que cada descoberta nos leva a entender melhor esta civilización. Narrador, a Tartaria é un enigma que desafía a historia. Mas como a ajuda das testemunas, teorías e probas, podemos comecar a entender melhor esta misteriosa cultura. Chamada? Se você está gostando desta jornada ao desconocido, inscrévase, porque o que vem agora vai mudar súa forma de ver a historia. Narrador, non perca esa oportunidade de aprender máis sobre a Tartaria e outras civilizacións perdidas. Inscrévase agora e descubra os segredos do pasado. Narrador, a historia é un tesouro, e é nosa responsabilidade preservala e compartílala como mundo. Obrigado por asistir a este documentario sobre a Tartaria. A jornada pela Tartaria nos leva a unha reflexao profunda sobre as civilizacións que se perderán no tempo. Compartilamos os descobertos arqueológicos, as historias das persoas que viverán nese mundo tão distante e o impacto que iso que ven a nosa compreensao da humanidade. A Tartaria é un testemuno da riqueza cultural e científica dese pobo. Súa arte, súa literatura, súa arquitectura e súas invencoes sao todos exemplos de unha civilización abancada e complexa. Mas a Tartaria non é apenas unha colecao de artefatos e textos. Ela é tamén unha historia de persoas, de súas lutas, de súas conquistas e de súas tragedias. Unha historia que nos leva a cuestionar nosa propia identidade e noso lugar no mundo. Nosa jornada pela Tartaria nos leva a unha reflexao sobre o que significa ser humano. Sobre como podemos viver juntos, sobre como podemos traballar juntos e sobre como podemos aprender como outros. É aquí que a Tartaria nos ensina unha licao importante. Que a nosa conectividade é fundamental para o noso benestar. Que a nosa capacidade de nos conectar como outros é o que nos torna humanos. A Tartaria nos ensina que a nosa diversidade é nosa forza. Que as nosas diferencias sao o que nos tornan únicos e que elas deben ser celebradas. E é aquí que a Tartaria nos leva a unha descoberta incrível, que a nosa infancia é un presente precioso. Que o noso tempo como as persoas pequeñas é un tempo de aprendizado e crecimento. A Tartaria nos leva a unha reflexa ao final sobre o que queremos alcanzar na nosa vida. Sobre como podemos viver de acordo con nosos valores e como podemos deixar un legado para as próximas xeracoes. É aquí que a Tartaria nos ensina unha licao de amor e compaixao. Que o noso amor pelos outros é fundamental para o noso benestar. Que a nosa capacidade de nos conectar como outros é o que nos torna humanos. A Tartaria nos ensina que o tempo é un río que flui sen parar. Que cada momento é precioso e que debemos aproveitalo ao máximo. E é aquí que a Tartaria nos leva a unha descoberta final, que a vida é un presente incrível. Que cada momento é unha oportunidade para aprender, crecer e se conectar como outros. E así, nosa jornada pela Tartaria ven ao fin. Mas a súa historia continuará viva en nosas mentes e no noso coracao. E é aquí que podemos dicer:
O tempo e o M río, e nos somos os navegadores.